Saúdos. Pídeme Modesto que faga algo sobre o batallón literario. Ocúrreseme dicir dúas ou tres cousas. En primeiro lugar, como decía Georges Dumézil, o historiador francés e estudioso dos mitos, un país sin mitos e sin lendas sería moi aburrido vivir nel. E eu digo tamén que un país sin poetas sería moi triste e anodino vivir nel. Os poetas sinalan o que os demais non vemos, fannos máis fácil o camiño, danos instrumentos ou elementos para apoiarnos nesta larga e difícil tarefa da vida. Así, hoxe, por exemplo, cando falamos de Dombate, pensamos nun dolmen, hai miles no país, pero tamén pensamos nun símbolo, é un referente para todos os galegos e as galegas e iso en parte debémoslle aos versos de Pondal. Como tamén cando miramos a Muxía ou temos na mente Muxía ou visitamos Muxía, seguramente a veríamos de outra maneira hoxe se non foran os versos de Eduardo Pondal, perdón, se non foran os versos de Rosalía ou de López Abente. Por tanto, penso que os poetas teñen o don de mostrarnos o indecible e o inefable, de mostrarnos o que a maioría dos mortais non somos capaces de ver ou non queremos ver. Os seus versos fannos, por tanto, ao camiño máis fácil. Na Costa da Morte, nas milenarias terras de Bergantiños, Soneira en Mancos, hoxe máis ben chamada Fisterra, hai unha tradición histórica de poetas locais como os Abente, tanto Vitorino como Gonzalo, de Eduardo Pondal, pero tamén poetas de fóra. A nosa terra foi campo para outros versos, os de Rosalía, os de Lorca, os de Guerra da Cal, os de Valente, e moitos máis que nos últimos anos tuveron achegando ou chegando a Fisterra, ese factor, ese foco atractor de todo o continente europeo. Hai 25 anos, un grupo de mozos e mozas xuntáronse para formar un batallón literario da Costa da Morte, e expandir os versos para loitar contra a ignominia, expandindo os versos como os vendavais expanden as borrascas e os salseiros, e para que podamos vivir empapados de referentes simbólicos. Gracias a eles, seguro que podemos, parafraseando a Álvaro Cunqueiro, dicir mil primaveras máis para a poesía na Costa da Morte. Saúde e terra.